Un mariñeiro de Noia faleceu esta madrugada tras embarrancar o cerqueiro Divina del Mar de Portosín nas proximidades do Castro de Baroña. Outros 3 mariñeiros chegaron á terra polos seus propios medios e 5 deles foron recollidos polas embarcacións que estaban a traballar no lugar. Un mariñeiro de 48 anos, veciño de Noia, morreu esta madrugada despois de que o barco no que ía xunto a outros 8 tripulantes, o Divina del Mar de Portosín, embarrancase nas proximidades do Castro de Baroña, en Porto do Son. A alerta deuse ás 4:20 da madrugada por un pesqueiro que faenaba na zona. En auxilio do cerqueiro acudiron outros barcos que traballaban nas inmediacións. De feito, 5 dos tripulantes foron rescatados por estas embarcacións, mentres que outros 3 puxéronse a salvo polos seus medios. Ao parecer, o mariñeiro falecido lanzouse ao mar tras a viraxe da embarcación e faleceu ao dar contra as rocas, segundo informaron diversas fontes. Foron os membros de Protección Civil os que acharon o corpo arredor das 7 da mañá, e para o seu traslado a Portosín utilizouse o helicóptero Elimer 402, dadas as dificultades para evacualo por outras vías. Tamén se mobilizou o Pesca 1 da Xunta e a embarcación Salvamar Regulus. Aínda se descoñecen as causas do accidente e, segundo indicaron, as condicións do mar non eran malas. A embarcación faenara durante a noite en augas de Fisterra e no momento de producirse o suceso ia bordeando a costa para dirixirse ao peirao de Portosín. Por motivos que aínda están sen determinar, o cerqueiro golpeouse contra as pedras. Ademais, o Concello de Noia ven de decretar un día de loito oficial con motivo do falecemento de José Manuel Castelo, veciño da parroquia noesa do Obre. Así, Santiago Freire ven de decretar hoxe o día de loito oficial e ordenar que a bandeira da comunidade autónoma onde en solitario e a media asta en todos os edificios municipais en sinal dedo. Unha decisión da que se dará conta ao Pleno Municipal na primeira sesión ordinaria que se celebre. Así mesmo, o alcalde quixo transmitir o máis sentido pesar da Corporación Municipal á familia e a amizades do finado, así como desexar unha pronta recuperación para os feridos. Freira Beijón desprazouse esta mañá ata Castro de Baroña para coñecer as circunstancias do accidente e seguir sobre o terreo as tarefas para tentar reflotar o pesqueiro xunto co alcalde de Porto do Son, Luís Soujo.